Se vos parece, entón, comenzamos o pleno ordinario do mes de agosto. Primeiro punto, a aprobación da ata da sesión anterior, en este caso é da sesión do mes de xuño, vale? Non da sesión de xuño. Non sei se teñen algo que comentar. Temos non. Sí. Sí, vamos a ver, no debate da moción presentada polo Grupo Socialista, a miña intervención decía, tirar 4 paredes custa 48.000 euros e despois de dispoñer de 400 para o arranxo das pistas forestais, en vez de 400, debe poñer 400.000. Non é máis que o matiz. Vale. Cambio. Queda claro? Bueno, pois entón procedemos a votar a favor da ata. Moi ben. Seguinte punto é expediente de modificación de crédito. Sabiches o pudeste ver na comisión. Trátase de un expediente de crédito extraordinario con cargo a remanente líquido de tesourería para gastos xerais con que se pretende financiar 3 actuacións. Por tanto, habilitamos crédito para estas 3 actuacións que son as seguintes. A primeira é a ampliación do saneamento para conexión a futura edade do Sesende, que é un crédito que pretendemos aprobar de 48.400 euros. Básicamente, o que se pretende facer unha actuación que complementa unha xa aprobada, para a cal existe crédito, que é a do saneamento Quintela aos 60. O que se produciu nos últimos meses foi, logo de que fixéramos unha redefinición do plantexamento do proxecto, surdiu a posibilidade de situar a edad, a futura edad que lle vai dar servizo a estes 2 lugares noutra finca, e iso posibilita que máis vivendas poidan ter, digamos, directamente acceso a este servicio de saneamento. Esta posibilidade inicialmente non estaba prevista, porque nós inicialmente tínhamos unha finca que era propiedade da masa común, e finalmente surdeu esta outra posibilidade para adquirindo unha terceira finca que é onde se situaría a edad. Pois isto abre a posibilidade de dotar de saneamento a outra zona, do 60 neste caso, e evidentemente isto implica que temos que tamén dotar de máis crédito esta actuación. En segundo lugar, a segunda actuación ten que ver con unha obra que xa está ainda non rematada, pero está en proceso, que é a humanización da Rúa da Capela. No seu momento, como vostedes saben, unha moción aprobada neste pleno onde se pedía o soterramento da liña, neste caso da liña eléctrica. Eso ten un custe importante, como ven, 46.896 euros, que nos agora tenemos aquí para poder acometer este soterramento e a redundancia das acometidas tamén definitivas aos edificios e as vivendas. E o terceiro proxecto que se pretende tamén financiar, o que se pretende dotar crédito para ele, é o da ampliación da humanización da Rúa da Capela. A ampliación da humanización da Rúa da Capela temos a posibilidade agora de facelo. Cando foi aprobado o proxecto inicial, lembren que está financiado co Plan de Obras e Servizo, os créditos que tiñemos eran limitados, os fondos que tiñemos eran limitados. Daquela optouse por actuar sobre unha parte importante da rúa, pero non toda, deixar ter posibilidade de actuar en outros sitios, de facer outras obras para incluir no pós. Agora, vemos que é factible, con un esforzo suplementario de algo máis de 48.000 euros, continuar esta obra, continuar a querer humanizar o conxunto da rúa. Mesmo, se todo vai ben, casi quedaría enlazada, prácticamente quedaría enlazada coa futura senda que vai á piscina municipal, que une
o núcleo da Serra de Outes coa piscina municipal, que foi incluída entre as obras a financiar o plan de obras e servicios de 2021. Bueno, pues esta actuación tamén a propoñemos hoxe aquí. Por a nosa parte, por o momento, nada máis. Ten a palabra o portavoz. Unha emenda para presentar, non sei se queredes que presentamos agora. Pois non sei cal é o procedimento. Se presente. Parece non sei Para entón. presentar aquí? Unha emenda. Parcial. Bueno, entón, vamos a ver todo. Non teño a cabeza para iso. Vostedes presentan a emenda a esta proposta e logo nós temos que votar en primeiro lugar a introducción da emenda ou non e despois debatir o punto. Con emenda ou sin emenda. Vale. Sí. Pois poden presentar ustedes a... Bueno, pues non sei unha emenda parcial ás ao proxecto que acaba de detallar vostede, por que solicita unha ampliación de crédito e unha vez máis pues, votar mandos dos remanentes deste Concello. E nós somos dos que pensamos que os remanentes efectivamente están aí para ser usados en beneficio de todo a veciñanza do Concello de Outes. Pero para ser utilizados de xeito coherente e de xeito que as cousas queden ben feitas dunha vez e non teníamos que andar facendo chapuza aquí e chapuza lá, que é o que intentan facer vostedes. Por lo tanto, presentamos unha emenda parcial salvando única e exclusivamente o soterramento do cableado da Rúa da Capela. Posto que entendemos que, logo debatimos, se lle parece, desgranamos os outros dos puntos, pero os outros dos, tanto o saneamento de Ousesende como a ampliación da Rúa da Capela deben ser incluídos no POS, a nosa maneira de entender, e non vemos a urxencia como para facer un uso tan urxente dos remanentes. Vale, entón, é a proposta. se non me equivoco, ustedes a emenda basicamente implicaría retirar a proposta da alcaldía, a obra de saneamento con os Sesendes, a ampliación do saneamento con os Sesendes e a obra de ampliación na Rúa da Capela. Queda claro iso, queda claro. Entón, se nos parece, intervimos agora, entendo eu, sobre a emenda ou... Claro, pero habrá que... Podes falar un pouco máis rápido? Se se quere facer alguna referencia á emenda que presentó eu. Sí, eu creo que se debe facer. Solo sobre A emenda, sí. Non solo o resto do punto, pero o resto do punto de que se Correcto. Solo sobre a emenda. Correcto. Vale, entón, se vos parece, de forma moi breve, un turno exclusivamente, cada un dos partidos emite a súa opinión sobre a emenda. Tenemos un receso por Vale. Vale, tamén, se me permitides, vou a tiña cara todo o procedente. Partido Popular ten a palabra. Sobre, exclusivamente, a emenda. Nos, en canto a emenda que acaba de presentar en Voxe o Bloque Nacionalista Galego, queremos propoñerle unha cousa. Entendemos que, efectivamente, son actuacións que poderían estar incluídas no outro plan de obras. Pero, neste caso,
son dúas actuacións distintas. Unha delas, pois, que é o saneamento do Sesende, pensamos que non debería demorarse ao pos, posto que vai a facerse esa obra, digamos, a primeira fase, poñerlle un nome, como se chama así. Entón, consideramos que as dúas obras teñen que ser un conxunto, tanto a que estaba proxetada con anterioridade como a esta que propón agora o Goberno, por efectividade constructiva, entre outras cousas, e porque pensamos que é unha mesma obra realmente, non son dúas distintas. En canto á Rúa da Capela, pois, entendemos que sí que pode esperar e que probablemente debería esperar a outro plan de obras. Entón, se vostedes están de acordo en modificar a súa emenda no sentido de que se excluya a ampliación da Rúa da Capela e non o saneamento, pois apoiaríamos a súa emenda. De outra maneira, pois, non... Precisamente por iso, porque consideramos que é unha obra que é inherente á anterior, que debería, de feito, estar incluída na anterior. Entón, non sei o que teñen que dicir vostedes ao respecto, pero o noso posicionamento é ese. Vale. O único que o noso posicionamento en canto ao tema dos Mira, perdón, hai que darle primeiro a palabra ao portavoz do socialista e despois... Mira, neste caso, coincido co Partido Popular, porque sabendo que para este partido, para o Partido Socialista, o saneamento é un dos principais problemas que ten o noso Concello, que xa efectivamente fixemos unha moción consulta para levar adiante todas as obras de saneamento. Neste caso, eu estou de acordo co que nos pide o Partido Popular. Bueno, nós non estamos para nada de acordo coa emenda que se plantexa, evidentemente. Implica un retraso moi importante na hora de completar a humanización da Rúa da Capela, que espero que vostedes expliquen aos vecinos, o que podría estar en 2 meses, pois non sei cando vai estar. A nós parecenos que se ven o escenario, como dixen antes, financiero que tiñamos cando se plantexou esta obra hai ano e medio, pois era o que era. Agora temos outro escenario financiero distinto. Podemos ter a altura de outubro, novembro, rematada a actuación no completo, digamos, no tramo total da Rúa da Capela, e parecenos que tendo a posibilidade de facelo, pois, por moito que se diga que se actúa con parches, fraccionado, tendo a oportunidade de facelo, podíamos facer igual, exactamente igual que íbamos facer con saneamento, porque é unha ampliación tamén de un 60, exactamente igual. Bueno, evidentemente, ustedes ten o dereito a emendar o que, incluso emendar as emendas que se emenden, etcétera, etcétera. Pero, bueno, a nós non nos parece adecuado, dende logo, nin no caso, por as mesmas razóns, nin no caso do saneamento, nin no caso da ampliación da Rúa da Capela. Un argumento vale para unha que vale para outra, e por iso nós mantemos, evidentemente, a proposta tal como estaba. Ten vostede agora a palabra para ver se acepta ou non a proposta do Grupo Popular, e con isto rematamos. Bueno, en canto á humanización da Rúa da Capela, di vostede que iso vai a significar, ou non aprobada hoxe, esta ampliación, vai a significar un retraso de uns meses. máis de uns meses. Máis de uns meses, non? Se podía facer en meses que vai ir máis alá. É que, entón, a pregunta é por que decidiron vostedes facela por fases? Non sei, expliquei iso antes, Sí, pero bueno, é unha pregunta retórica. Por que decidiron facer por fases? Decidiron facer por fases nin máis nin menos para ter un resquicio legal e poder facelo con contratos menores. Así de claro.
O uso dos remanentes que están aí para un bo uso, dar solucións a todos os veciños, efectivamente. Pero que usted, o que nos ven a plantexar, é outra vez unha obra incompleta, porque non chega ao final da rúa o que vostede nos plantexa. Chega única e exclusivamente ao cruce da Praza do Bosque e deixa un tramo desa rúa sin rematar. E non sabemos con que justificación o fai, porque discrimina uns metros da rúa para unha serie de propiedades e de veciños que ali. E logo, a nosa intención, ou creemos que con esta emenda que presentamos, o que pensamos que debería facer era, incluso botando man dos remanentes, facer unha aposta seria e darle solución ao núcleo da Praza do Bosque, dende a piscina. Porque usted vai ter un problema serio aí de tráfico. Entón deberían ser postos a botar man dos remanentes, creo que debería facerse de unha maneira máis seria e máis ambiciosa, non? E non ir botando man dos remanentes para facer agora 500 metros de rúa, despois 600 e despois 200. Eso non é serio. Quere botar un sistema de remanentes? Preséntenos un proxecto completo para finalizar esa rúa. E non deixe outro cacho sin facer. Eso en canto á rúa da Capela. E ainda así, insistimos, debería ser algo que debería ir no posto. En canto ao tema do saneamento, vostede o dixo antes, ven a ser outro tanto do mesmo. Mire, señor Manuel González, cando chegamos a este concello, a este mandato, mellor dito, nós, unha das cousas que tiñamos claras é que non íbamos a ser cómplices das chapuzas e dos falsos saneamentos que hai por todo este concello. Algo que vostede foi capaz de verbalizar no seu momento tamén. Non foi o Bloque. Foi vostede que lle recriminou ao PP nun pleno, non recordo máis, non que lle dixo que mentían cada vez que aseguraba que o 95% do concello de Outes estaba saneado. E dixo vostede a verdade. Non está saneado. Temos tubos de saneamento, pero faltan edades. E faltan que esos tubos de saneamento estén conectados en moitos dos lugares ás depuradoras. E vostede pretende seguir as mesmas políticas que antes criticaba. Perdone un momento, señor portavoz de la. Tento vostede posicionarse se acerta a emenda do Partido Estou Popular ou non, porque está vostede entrando xa no debate. No, eu creo que teño dereito a vostede aceptar. Tenemos que dicir, porque senón non lle dábamos este segundo. Xa dixemos, iba a haber un turno. Entón, digo vostede, a mí parece moi ben, digo despois na intervención de despois, pero se logo agora, digo a mí parece moi razonable, pero bueno. A mí moi razonable tamén parece facer exposición da emenda, das razóns da emenda. Pero Sánchez, pues eches antes. Ahora tenéis que decidir se aceptar esa emenda do Partido Popular ou non, senón non había lugar a... É que para valorar a proposta do Partido Popular de modificar a nosa emenda, que non se fixo para eso, o anterior. Bueno, podemos un momento, por favor. Facemos o receso de 2 minutos. Señora portavoz de la ten vostede a palabra para decir se acepta ou non os términos da emenda, a súa emenda planteada polo Partido Popular. Vale, pois despois deste receso aceptamos os términos que incorpora o Partido Popular á espera de que vostede entregue o plan de saneamento que levamos 2 anos esperando por ele, que foi solicitado. E, bueno, pois pasamos a debatir. Bueno, pois entón, se non me equivoco, para ordenar o debate, do que se trata é de votar a proposta da alcaldía, pero que queda enmendada da seguinte maneira: sae
hai que votar a introducción da emenda. Bueno, pero vou agora determinar como queda a emenda, vale? Porque a emenda agora cambiase. Entón, efectivamente, a emenda, a proposta de emenda é anular ou eliminar o crédito destinado á ampliación da humanización da Rúa da Capela, que é por valor de 48.328,01 euros, que é o último dos ítems que aparece no expediente de modificación de crédito. Entón, a emenda decía que tiña que ser incluída en pos esa actuación. A emenda, vamos a ver, Eu que non matado de entender, vamos a ver. A emenda é sobre algo que aparece aquí. Aquí pódese quitar, poñer se hai proxecto, pero despois ustedes fan a proposta donde sexa. Pero aquí eu entendo que non há lugar. Entón, vale, votamos a favor, entón, votamos a favor ou en contra da emenda emendada, vale? Entón, votos a favor da emenda emendada, é dicir, de retirar a humanización, a ampliación da humanización da Rúa da Capela do crédito, votos a favor da emenda. Vale. Ahora, votos en contra, vale? Abstencións. Bueno, entón, apróbase a emenda por votos a favor do Partido Popular e do BNG, a abstención do Partido Socialista, os votos en contra e do Grupo de Goberno. Entón, pasado iso, agora a proposta que se vai a debatir é a mesma, pero retirando o proxecto de ampliación ou crédito destinado á ampliación da humanización da Rúa da Capela. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, pois nós quixemos destacar o feito de que das tres actuacións originarias, dúas partes de iniciativas e de propostas feitas polo noso partido. Unha vez aprobada esta emenda, as dúas actuacións que se pretenden aprobar nesta proposta emendada, pois son iniciativa do noso grupo. O soterramento do cableado na Rúa da Capela ven derivado dunha moción presentada polo Grupo Popular a este pleno que foi aprobada no mes de marzo deste ano. E fixámoslo así porque a humanización que disponían vostedes para esa rúa non incluía esta actuación e segundo o seu proxecto os cables iban a quedar igualmente suspendidos das fachadas dos edificios cos inconvenientes que supón para os propietarios dos edificios e tamén afeando unhas rúas de cien humanizada. En canto á ampliación do saneamento proxectado no Sesempre, tamén forma parte dunha moción que o Grupo Popular propuso no pleno de outubro do ano 19, e que, ao igual que a que nomeábamos anteriormente, tamén foi aprobado. Un compromiso plenario ao que vostedes pretendían darlle saída sen ter en conta esta parte que traemos para a súa aprobación e que creemos que é unha parte moi importante da que si teñan xa proxectada e que forma un todo e unha actuación global que ten que ser así. E, bueno, tamén me gustaría aproveitar esta intervención para facer referencia a que a inclusión no mesmo expediente de modificación de créditos de tres actuacións independientes e de distinta naturaleza. Parece-nos que sería moito máis fácil e máis efectivo a hora de posicionarse que cada unha das actuacións, que son diferentes, en general que unha coa outra, formarán parte de expedientes distintos. Nós non nos vamos a opoñer a aprobación deste expediente, pero consideramos que parte delas son actuacións insuficientes e, sobre todo, temporales. Nada máis e moito. Moi ben. A palabra do BNG. Pois sí, sería bastante importante que os puntos apareceran de xeito independente, así facilitaría o posicionamento desta corporación e non ter que andar presentando emendas por este caso. A Rúa da Capela.
bueno, como ben xa lles puxen un pouquinho antes, é unha rúa que nós entendemos que nunca se debeu acometer por fases, que nunca se debeu acometer por fases, que se debeu acometer de xeito completo. Entón a excusa era que as tubases que por diante da zona onde está o Claudio e todo isto, que estaban relativamente novas, pero, nos entón xa entendíamos que debía ter unha continuidade a rúa, polo menos no que é o tema da pavimentación, e se non era necesario sustituir as tubases, pois non había por que sustituílas. Ainda así, vostedes decidiron eso, faseala, e agora preséntanos unha ampliación do crédito neste pleno, pero o xeito de actuar ven a ser o mesmo, porque vostede deixa outra vez a rúa sen rematar. Deixa, como ben lle decía antes, no cruce da entrada da Praza do Bosque, discriminando a uns edificios máis grandes que hai ali, naquele entorno, e non entendemos porque o fai deste xeito. Solicitamos ou exiximos que faga un proxecto global para rematar esta rúa, e que unha vez que o teña, non lo presente, e nós non tenemos ningún problema, nin ponemos ningún tipo de impedimento en que sexa aprobado como facemos sempre. En canto ao tema do saneamento en Ousesende, xa yo decía un pouquinho antes, está comprometida con Aguas de Galicia e non sabe darnos data, pero vostede quere seguir poñendo tubases. Pois está claro que vamos a confiar na súa palabra de que os trámites con Agua de Galicia para detectar están iniciados, e polo tanto, se hai obras, pasarán os tubases para o saneamento destes lugares. En canto ao soterramento do cableado, é algo que sempre estivemos a favor e por suposto que estamos a favor. O Partido Socialista ten a palabra. Pois en canto ao saneamento, como dixen antes, para este partido, un dos principais problemas do noso concello é o solucionar o saneamento. O único que podería poñer a esta actuación que sería, ou podería ser mellor acometela cando xa estivese operativa na APA. Tampouco non quero ser quisquilloso. En canto ao soterramento da rede eléctrica na Rúa da Capela, deixe-me dicirle, señor González, que non sei como se atreveu vostede a levar a cabo a feiriña nesa rúa cos postes da luz a piques de caerlle a calquera na cabeza. Correuse un risco innecesario e cando pase algo será o portavoz do Partido Socialista o demagogo de turno. Entón, claro que é urxente porque constame que estuvo na feiriña e constame que non ver os postes como están é increíble. Supoño que os vería e supoño que por iso a ausencia do soterramento da rede eléctrica que solicitaba o Partido Popular. E quero decir tamén na intervención que o posicionamento do Partido Socialista na rúa da humanización da Rúa da Capela que se saca do pleno ou que se saca do expediente, deixe-me dicirle que non pode botarle vostede a culpa a ninguén. E vou explicar, porque no mes de agosto do ano 2019, cando vostede expuso as obras da segunda fase do post 2019 e presentou a humanización da Rúa da Capela,
o Partido Socialista de Outes se lle dixo que estaba metendo a pata, que a obra da humanización debía ser integral e non en anaquiños. Deixar 50 metros de rúa sin humanizar non tiña sentido ningún. Pero voulle lembrar as súas verbas entrecomilladas, que varían moito e difiren do que vostede está dicindo hoxe. Porque aquel día, en pleno e grabado, se non, vaya vostede a hemeroteca, dixo vostede, entrecomillado, que non chegue ao final da rúa hai unha razón técnica. Vostede, dixo aí, sabe que o último tramo xa está millorado. Esas son as súas verbas. Nada que ver co que nos está dicindo hoxe de que agora hai cargos. Eu, cando lle dixen o da humanización da Rúa da Capela, non era para colgarme unha medalla, senón por sentido común. Explicaba eu cal é a diferencia, por si vostede non se decataba. A diferencia é a seguinte, ou iba a ser a seguinte: humanización da Rúa da Capela, 136.848 euros pagados pola Diputación da Coruña. Gastados polo Concello, 0 euros. Ampliación da humanización da Rúa da Capela, 48.328, pagados pola Diputación, 0 euros. Gastados polo Concello, 48.328. Esa é a diferencia que había cando eu lle dixe que acometera a obra hasta o final e vostede dixo que había unha razón técnica, que o tramo xa estaba millorado. Nada que ver con que non houbera cartos como nos ven dicindo hoxe. Nada máis. Moi ben. Vamos a ver. Comenzando por este punto final, en primeiro lugar, que non comezo por ese punto, eu quero lamentar que, máis alá de todas as cuestións que se plantearon aquí, o que podería ser agora a ampliación e completar a humanización da Rúa da Capela non vai a ser. Porque vostede dicir que non vai a ser, polo menos, no corto plazo. Isto é o resultado. Pois vostedes poden adornalo como cada un cos seus argumentos, adornalo como queiran, pero se vostede consideraba que era un erro, o señor portavoz do Partido Socialista non tiña posibilidade de enmendarlo, pero parece que non. Parece que é preferible que esta obra, pois, agora non se acomete. A diferenza, vostede apunta, o argumento que se plantexou naquel debate do plano 2019, efectivamente, hai unha parte, a última parte está mellorada, pelo menos a parte do filme está mellorada, é certo, e nós entendíamos que de ter que priorizar, teríamos que priorizar a primeira parte de aquí. E por que queríamos priorizar? Porque a diferencia non é o que vostede indica. A diferencia é que, desta maneira, agora, o paseo de Ponte de Afonso, que foi a outra proposta que incluímos naquele pleno, está arreglado. É a varanda sustituída, con cartos da Diputación. E se daquela que xéramos que vostede plantexa, que, por certo, se non me equivoco, vostede votaron todos a favor daquela proposta, da do POR 2019. Agora din que era malísimo, pero votaron a favor todos desa proposta. Non estaría arranxado a varanda de Ponte de Afonso, porque hai unha cousa que nos ensina en economía dende o primeiro curso. As necesidades son infinitas e os recursos son limitados. E hai que escoller. Eu lamento, volvo a dicir, que ao final a proposta emendada votamos a favor, porque queremos facer, imos a votar a favor, porque queremos facer esta hora. Pero lamento moito que vostedes utilizaron a expresión na casa, a chapodaran ben chapodada. E lamento moito que agora os veciños na Rúa da Capela teñan que agardar a vela completamente humanizada. O lamento, que vai explicar vostedes. Tamén me parece, non digo nada, cada un evidentemente, cada grupo ten que justificar a súa posición, pero o saneamento de repente da Usesende
pasou de ser un parche, pasou de ser aceptable a ampliación do saneamento, facelo, porque o propuso o Partido Popular. Bueno, pois nos parece ben, pero alá vostedes. Repito, pois a proposta vai como vai, vostedes fixeron o seu traballo e nós vamos a votar a favor da mesa. Brevemente, a portavoz do Partido Popular ten a... Pois moi brevemente, eu o único que teño que dicirle é que se dedique a gobernar, a priorizar os seus recursos adecuadamente, e que deixe de botarle a culpa á oposición de asuntos que non temos que ver realmente. A ampliación da Rúa da Capela tiña que haber estado incluída no cousa adicional de 2019 para non ter que facela con un contrato menor despois e para non ter que abrir a calle dúas veces, cerrar a calle dúas veces e multiplicar por dous os inconvenientes que van a ter os veciños con as obras que hacen por máis. Non teño nada máis que decir. Moi ben. Vou negar brevemente ten a palabra. Bueno, é vostede moitas veces que nos tilda, non, de demagogia. O que acaba de facer vostede, créame que é un exercicio intenso de demagogia. Que parte non entendeu de que se vostede presenta a unha actuación para rematar a Rúa da Capela, o que queda da Rúa da Capela, non nos estamos remitindo no 2019, o que pasou no 2019 xa pasou no 2019. En aquel momento xa lle apuntamos que era mellor facer unha actuación completa da rúa. Foi vostede entón cando dixo que non había cartos, que había que priorizar, que a zona de arriba, máis cerca da Praza do Bosque, xa non facía tanto que se arranxara e que non era unha urxencia. A urxencia era o tramo que ahora mesmo se está rematando. Pero ainda así chega vostede outra vez a este pleno con outro tramo. Non nos traia o que queda da rúa completa. Como que vamos ter que explicarle aos nosos vecinos? Vai ter que explicarle vostede. É vostede que lle ten que explicar que vai abrir unha rúa 3 veces, non 2, que vai cortar unha rúa 3 veces, non 2, que vai ter que sufrir todas as molestias os comerciantes, os veciños, os transeúntes, os usuarios do centro de saúde 3 veces, non 2, porque usted decide fraccionar os 500 metros ou 600 metros que quedan de rúa por arrasar en dúas obras. Entón, non diga vostede que tenemos que explicarle aos nosos veciños. Non, os veciños terán que explicarle usted. Porque non o fai integral dunha vez, e termina dunha vez ca rúa, e nos deixamos de dar voltas sobre esta rúa e sin acabar de solventala dunha vez. En canto ao do saneamento, non hai que mudar o noso posicionamento polo punto que decideu introducir o PP. Nós temos moi claro cal é o noso posicionamento e se a alguén lle importa o tema do saneamento neste concello, creo que demos máis que signos e síntomas moitas veces de que é o BNG. Creo que é así. E que o apoiamos sempre en canto ao saneamento se refire. Ahora, que sigo insistindo, debería vostede acometer obras noutras edades, obras noutros lugares que teñen os tubas expostos e poñelos a funcionar de xeito óptimo, e non o está facendo. Saneamento de Xosende? Sí, por qué? Porque vostede acaba de facer a obra ali. Van a pasar os tubos e temos o compromiso do alcalde de outros, do señor González, de que está en trámites con aguas para ter unha larga ese punto. Ben, vamos a creerlo, vamos a confiar en usted. Ese é o noso cambio de posicionamento, única e exclusivamente. Non vai máis alá. Nós cos saneamentos temos moi clariño o que queremos facer. E en canto ao soterramento, pois, bueno, estaba claro que tiña do cableado na Rúa da Capela debería ser algo incluído no primeiro proxecto desde o principio. Así que, por lo tanto, nada máis que tal. Señor portavoz do Partido Socialista, ten brevemente, por favor. Dixo vostede que votamos a favor da proposta da segunda fase do COSME, que se incluía
o paseo da Ponte en Afonso, porque senón non había cargos. Claro que votamos a favor, porque queríamos que se fixera, que se arreglara o paseo da Ponte en Afonso. Igual que vostede vai votar agora a favor desta enmenda, sino A proposta. pois desta proposta, en teoría, e non incluye a Rúa da Montaña. Claro, podíamos quedar sin cartos. Home, os cartos xestionos vostedes. E voulle lembrar, porque o teño aquí, cal foi a obra máis cara que leva vostede feita hasta ahora? Sabe? Ou digo? Senda peonil para a seguridade vial do cruce de Praia de Broña a entrada de Tabino. 171.774,95 euros. O millón, se non gastáramos tanto aí, o millón tínhamos para os outros lados tamén. Mire, vostede, xestiona vostede como vostede quer. Ahora, dentro das posibilidades que esta corporación lle vai a permitir agora e máis adiante de momento. Moi ben, bueno, eu reitero, primeiro unha puntualización e as palabras do Menegas, eu penso que ustedes ainda non están teñen claro en que consiste o proxecto do saneamento do Sesende e Quintela, porque a edad xa estaba incluída no proxecto. A edad estaba incluída. O único que estamos esperando agora é un permiso sectorial da Guardia de Galicia. Non, a edad xa estaba incluída. É o único que xa expliquei antes, que se agora sitúase en outro sitio que posibilita aumentar digamos, o número de casas e o número de vivendas que se poden sumar ou que poden proverse deste servicio. Por lo demais, reitero, efectivamente vostede di que os cartos se administran como, eu volvo a decir, os cartos son limitados e cando falamos naquele momento do POS éramos que non había outras posibilidades. Eu volvo a dicir, nós aquí traíamos, por deixar negro sobre blanco de Clarín, traíamos unha proposta de completar a humanización da Rúa da Capela, cousa que vostedes entendían que era un problema que non estivera, que se fixera por fases. Traemos a proposta e vostedes botan abaixo. É tan fácil, é tan doado como eso. Entón, bueno, cada un xulgará. Non hai nada, non hai unha palabra máis. Non hai matiz, non hai matiz. Non lle vou a permitir, se quere vostede que os Porque vostedes non a tiran abaixo. Eu non tiro abaixo nada. Está dicindo vostedes... Non ten vostede a palabra. Non ten vostede a palabra. Chamo a orden por primeira vez. Chamo. Non ten vostede a palabra. Chamo, non ten vostede a palabra. A segunda. Quere marchar? Quere marchar? Eu non teño ningún problema. Pero vai ter que chamar aos municipales para votar. Home, por favor, acabáramos. Home, se chegamos. Segunda, chamo a orden por segunda vez, faga o favor de abandonar o pleno. Home, por favor, a ver se agora. Faga o favor de... No, a segunda, a terceira. Está claro. Ya non sei cantas veces son. No, faga a orden por segunda vez. Está claro, vostede non tiña a palabra. E reitero o que dixen. Vostede non tiña a palabra. Vamos a proceder a votar a proposta. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois votase pasa a proposta por votos a favor do Grupo de Goberno, do BNG, e que a abstención do Partido Popular e do Partido Socialista. Pasamos agora, se non me equivoco, a rogos e preguntas. Non hai mocións. Temos unha pregunta do pleno pasado. Non teño papel. Temos a nosa aquí. Varios veciños de distintas localizacións da Serra chegan as súas queixas e a súa preocupación porque últimamente hai unha gran proliferación de ratas na contorna das súas casas. Se está seguindo algún plan para a eliminación deste problema e, de ser así, en que consiste dito plan e con canta frecuencia se executa a desratización
ou que teñan previsto nese plan. O plan de desratización continúa sendo o que se viña facendo de atrás, e a desratización realízase de maneira bimensual, cada 2 meses. Bueno, non sei, si, unha pequena réplica. Que o mellor queda convinte incrementar un pouco máis esa periodicidade, porque sí que hai un problema bastante notorio con este tipo de plaga de ratas en varios sitios. Moi ben. Vale. Ben, agora pasamos, non había ningún máis por escrito, ás preguntas orais. Partido Popular. Vale, pois a primeira pregunta é que no pleno do mes pasado fixemos un roubo referente ao estado en que se encontraban moitos contenedores do Concello, desbordados e coa súa contorna moi sucia. Situación que, ademais de ser observada por nós, tamén nos la trasladaron veciños de distintos núcleos do Concello. E como vemos que a situación mellorou e o problema persiste, pois facémoslle as seguintes preguntas ao Goberno. Adoptaron algunhas medidas correctoras para solventar o problema? En caso de ser así, cales foron esas medidas que decidiron adoptar para solucionar un tema importante de salubridade ciudadana? A segunda pregunta é que, según o decreto da Alcaldía do día 17 deste mes, celebrouse un contrato menor cunha empresa suministradora de balados para guarnecer os contenedores de basura a instalar en 5 lugares do Concello, por un valor de 11.200 e pico euros. O que queremos saber é en que lugares van a ser instalados eses balados. E tamén queremos aproveitar para dicirles que sería conveniente que, no caso de ser necesario, pidan os preceptivos permisos para colocalos, para que non lles pase como lles pasou na Ponte de Afonso, que os colocaron sen permiso e posteriormente tiveron que ser retirados. Non teño máis preguntas. Moi ben. PNG, ten alguma pregunta? Non. O Partido Socialista, alguma pregunta? Temos dúas preguntas. No pleno do mes de novembro do ano 2019, este grupo sacou adiante unha moción para un Concello Cálido Protegido, apoiada por todos vostedes, que na segunda parte do acordo decía: ofrecer a formación necesaria a todos os traballadores dos centros para que podan usar estos desfibriladores en caso de emerxencia. Agradecemos que 6 meses máis tarde cumpriran en mercar os aparellos, pero imos para 2 anos despois e aínda non levaron a cabo a segunda parte da moción. Pensan deixala correr a ver se non pasa nada ou pensan en facer algo ao respecto. Segunda, os meus parabéns polo reconhecemento feito recentemente aos distintos campeóns e campeonas que xa temos no noso Concello. Mágoa non pudera asistir por motivos persoais. Agradezo ao Concelleiro de Deportes habelo mencionado. Que pouco costaba, e non vexan vostedes a ilusión deses rapaces e rapazas polo só feito de ser agasallados polo Concello. Non é hora de medallas aínda para vostedes, xa que a moción feita polos socialistas de Outes, ademais do reconhecemento público, decía, segunda parte, crear unhas becas premios para estes campeóns cunha cuantía por determinar polos membros desta corporación para que lle axude, aínda que sexa só un pouco, nos desplazamentos e gastos que implican acceder a estos campeonatos. E, repito a pregunta anterior, pero neste apartado, pensan vostedes deixalo correr ou pensan poñerse de acordo coa corporación e levar a cabo esta parte da moción? Non, moi ben. Será contestada no vindeiro pleno. Rogos orais do Partido Popular.
Bueno, pues primeiro logo, trátase de que no núcleo de Cando da Riba, preto da casa número 51, que é unha casa de madeira que hai no alto, hai dous depósitos de augas veciñais aos que nestes momentos é imposible acceder porque o camiño que leva a eles está completamente invadido pola maleza, así como tamén está o camiño que vai hacia baixo, que se bifurca neste vial que vai ata o vial que máis ou menos pasa por diante da antigua escola. Entón, rogámoslle que tomen as medidas necesarias para limpar estes camiños e que se poidan utilizar con normalidade, tratándose sobre todo dunha infraestructura que é necesaria para a veciñanza. O segundo rogo tamén, no núcleo de Cando, hai unha fonte que é coñecida como a fonte da Seara, que ten os condutos da auga moi atascados pola maleza e non sale auga polo bebedeiro. Rogámoslle que lle den solución a este tema. Outro rogo é que observamos, vimos os veciños da zona tamén, que no pabellón polideportivo do Cruceiro de Rou, non no pabellón, sino na contorna do pabellón, hai un estado de falta de limpeza moi importante. Acumúlanse restos de poda, de desbroces, entre outros desperdicios, incluso están os restos dos xogos do parque infantil que ustedes desmontaron e deixaron ali no mismo sitio. Pedimoslle que fagan o preciso para sanear ese espacio e que non dé esa sensación de abandono que dá na actualidade a contorna do polideportivo, que é un lugar frecuentado polos veciños e máis por visitantes. O cuarto rogo é que na costa da pista das Cuberas, que está baixando de Cando cara a Ponte da Corga, hai un pozo de registro con unha tapa de fundición e alrededor da tapa, do pozo, formouse un gran bache que provoca un considerable perigo para os vehículos que circulan por esa pista. Entón, rogámosle que arranxen esa situación. O quinto rogo, xa que fixemos en outra ocasión, supoño que será un esquecemento pola súa parte, é que as actas escritas dos plenos siguen sin estar colgadas na página web do Concello. Creo que desde o pasado mes de xaneiro non o están. Entón, rogamos que procedan a solucionar ese asunto porque é moi útil para repasar os plenos máis que os vídeos. E o sexto rogo, antes de nada, quixera decir que lamento moitísimo ter que facerlle este rogo pleno a pleno dende hai 9 meses. E xa adivinarán vostedes que estamos a falar do vial que vai en Tinsa con Tempos. E vémonos na obriga de facelo porque o seu goberno non foi quen en todo este tempo de darle solución ao problema, porque supoñemos que a súa inacción ao respecto non se deberá a que pensan que o lamentable estado en que se encontra este camiño é o que merecen os veciños de Fontemos e os máis usuarios. Penso que non será por eso, espero que non o sexa. Pois ben, rogámoslle por 9ª vez consecutiva que teñan ben darlle cumprimento á moción presentada polo PP e aprobada, xa logo vai a facer un ano porque foi o pleno de novembro pasado, a que vostedes votaron a favor, por certo, é que procedan a limpeza inmediata das beiras da mesma, tal como figuraba nun dos acordos adoptados. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. O BNG? Bueno, desde o BNG temos neste pleno de agosto rematar coa recollida de propostas que comezamos a principios de ano e nesta ocasión traemos propostas para o núcleo urbano da Serra de Ouro. Para comezar, queremos constatar que son varios os veciños que se queixaron da falta de presión da traída de auga na Rua da Capela polo que rogamos que fagan os estudos pertinentes e lle dean unha solución a este problema. Tamén na Rua da Capela hai deficiencias na iluminación nocturna e, de feito, é algo que se pode ver na firiña que para que non diga que nos felicitamos cando fan as cousas ben, este ano podemos decir que igual que a maior parte dos comerciantes, por non decir a totalidade, quedaron altamente satisfeitos porque foi unha edición non como a anterior, que desta vez sí que tivo unha boa acollida, tamén acompañou moito tempo e alegramos de que si fora. E máis, incluso lle poderíamos propoñer que se celebrara máis unha vez ao ano, porque é algo positivo para o Concello e para o comercio.
Pero máis alá disto, o que estaba dicindo é que hai problemas de iluminación na Rúa da Capela e se pudo constatar na feiriña porque, por exemplo, o bar máis a carnicería que estaban ubicados na parte superior da rúa tiveron que pechar antes do que se sabían porque esa pechada a noite non había apenas visibilidade e era inviable operar en plena oscuridade. Hai un tramo da rúa que sigue sin iluminar, sobre todo desde que se moveron os postes, porque se retirou o único punto de luz que había nese tramo, e habería que actuar antes para dar tamén un pouco máis de seguridade no tramo oscuro. E falando destes postos tamén dicir e incidir no comentario que fixo antes o compañero do Partido Socialista que é un auténtico perigo, ya que é un milagro que agradecemos tamén, obviamente, porque non queremos que pase nada malo no noso concello, que non houbera un accidente con ninguno destes postos, porque a verdade temos unha auténtica torre de Pisa na serra e o problema é que está aquí que se queda. A torre de Pisa, a todo o que sabemos, está controlada, fan estudios, pero eses postes de luz poden caer en calquera momento a unha persoa ou a un vehículo e causar graves danos, senón a morte de alguén. E esperemos que non sexa así e por eso lle rogamos tamén que actúen antes para dar solución a estes problemas. A veciñanza da Rúa do Poetañón leva anos demandando unha mellora na seguridade viaria, xa que non son poucas as veces nas que o tráfico rodado transita a maior velocidade da debida. E rogamos que o Goberno faga as xestións precisas para calmar o tráfico con instalación de lobos e sinais luminosos nos pasos de peóns. O lavadoiro da Serra de Riba, na Rúa do Poetañón, atópase nun estado de abandono total. É un elemento dunha singularidade especial, unha singularidade dun valor estético e histórico moi alto, posto que é unha tipoloxía de lavadoiro pola que atravesa un río e creemos necesario e urgente que actúen para limpalo, aseguralo e tamén aproveitar, que estaría interesante facer unha actuación para mudar o teito que actualmente é unha vista e non é o máis aceitado. Rogamos que actúen. Na Rúa Rosalía, xusto na parte sen urbanizar, non existe ninguna luminaria e incidimos no problema de seguridade e rogamos que actúen. Levamos agarrando 2 anos a que arrasen os desperfectos nos diferentes paseos do noso concello e o paseo da Serra non é excepción, e segue precisando estas actuacións urgentemente. Xusto neste último ano, as 2 pontes de madeira de pequenas dimensións que hai en Dosmeño sufriron un forte deterioro e o resto de pontes sobre o río Tins xa precisan tamén de mantemento. Rogamos que fagan o posible por agilizar os trámites para proceder co arranxo do paseo, que realicen os estudos necesarios para o mantemento das pontes peonís sobre o río Tins e a sustitución das pontes dos moinhos por unhas que garantan a accesibilidade con unha cadera de rodas, xa que as actuais non o permiten, e que acondicionen, como é debido, unha zona de baño fluvial como se lle dixemos en repetidas ocasións e que este ano, sobre o que lles dera, foi poñer un cartel que poñía prohibido o baño. O Goberno galego leva anos sin executar a tan prometida segunda fase da travesía da Serra, é dicir, o arranxo da avenida de Fisterra. Nós xa o temos demandado por outras vías, mais tamén aproveitamos esta ocasión para rogarlle ao Goberno local que presione para que a Xunta cumpla e actúe sobre esta vía. Xa vai ano e medio dende que presentamos unha iniciativa para recuperar a plaza do Concello para o uso veciñal e recuperar un espazo que agora se topa invadido polos coches. Sabemos que conta con esbozos, mais en todo este tempo, e mentre non se actúe sobre a mesma, debería ser prohibido o aparcadoiro. Rogamos que actúen para cumplir, polo menos, nestes termos, a nosa moción. É notorio e inadmisible o abandono por parte do Goberno local para o mantemento e limpeza das vías da Serra. Entre outras, destaca un estado lamentable no que se atopaba até hai moi pouco a Rúa do Água das Mozas, na que directamente non se podía transitar polas beiras rúas. Rogamos que reforcen o servizo de limpeza e cumplan todas as competencias nesta materia. Rogamos que o Goberno faga un estudio para eliminar o estanque abandonado de Vista Alegre polo perigo higiénico que supón para a veciñanza. A actuación que se fixo para arranxar a traída da auga na Rúa da Avenida de San Pedro era moi necesaria, pero deixaron unha auténtica chapuza no seu remate. Non é de recibo que se proceda co perforado da beira rúa e se tape directamente con cemento e propio repoñer as lousas que se retiraron. Non sei se se decatan, pero coa inclinación que ten esta rúa en particular e coa choiva, este tipo de rematado máis lixo que unhas baldosas adecuadas poden supoñer un grave perigo para os viaxantes.
e, por tanto, rogamos que actúen para lanzar esta obra a medias que fixeron esta chapuza e deixen a rúa nun estado aceptable. Os veciños da Avenida de San Cambio levan demasiados anos agardando para que se proceda ao avance comprometido e durante todo este tempo no que se demorou a obra esta vía sufriu un abandono total tanto polo goberno anterior, a non dicir, como polo actual. E rogamos que, canda menos, o Concello faga labores de limpeza mínimas e que a seguridade viaria de limpeza mínimas e que actúe para mellorar a seguridade viaria que non ten por que supoñer un investimento perdido, un investimento caduco, non? Fai uns anos arranxouse un lado da Avenida de Rocío e o outro segue agardando. Rogamos que fagan xestións coa Xunta para executar a mellora deste viario. Rogamos que o Goberno faga os estudos necesarios para o mantemento e mellora da rede da auga municipal e referímonos tanto ás tubasas antigas que xa temos recordado en outras ocasións que algunhas están aínda por cambiar, que están de fibro cemento e co posible perigo de que conteñan amianto e tamén un estudo tamén nos referimos a mellora da captación en sí e da distribución da auga municipal. Mais alá das propostas da Serra, temos un par de outras cuestións e é que nos volveron a chegar queixas do estado no que se atopa a estrada de Cures, polo que rogamos que actúen para solucionar as deficiencias. O Parque Infantil da Moa segue a medio desmantelar desde que se aprobou a moción, igual que o que acaba de apuntar o Partido Popular no Concello de Ró, que se deixaron aparatos e así, pois rogamos que procedan a desmantelar e limpar o Parque da Moa en condicións e na posibilidade, dentro da posibilidade económica que teña o Concello, dotalo de aparatos seguros para as crianzas do lugar. E para rematar, agora que se está actuando sobre a Ponte de Afonso e se tivo que modificar temporalmente o traxecto do Camiño de Santiago, os peregrinos, primeiros peregrinos nesta nova andaina do camiño que pasa pola nosa ría, teñen agora que desviarse pola Ponte de Ceilán, o cal tamén reincide un poquinho nunha moción que aprobamos hai pouco para mellorar a seguridade viaria nesta zona e é moi importante que sigan presionando e que aproveiten esta ocasión para convencer ao goberno galego de investir en seguridade vial nesta zona. Nada. Moi ben. O Grupo Partido Socialista ten un rogo. Teño un rogo. Creo que acabarán vostedes antes comigo que eu cos rogos. O do espello do Cruce de Tins segue igual. Esa yo lembramos os compañeros do BNG o pasado tempo. Sen poñer. O acceso á praia de Groña con carril bicis é bonito, estupendo, fenomenal. Pero o aparcamento das bicicletas, que parecía que vostedes tiñan interese en poñer por os nosos veciños e veciños, creo que quedará para o seguinte verano. Rógolles encarecidamente que escoite, non oian, o digo de calquera, escoite e actúe, nada máis. Moi ben, entón, se me equivoco, con isto rematamos o pleno de hoxe. Hasta o mes que vén.